Ola a todas e a todos máis unha vez. Desta vez veñemos falar dunha palabra. Me pareceu un caso interesante e curioso. Estaba a falar cunha amiga que é profesora de alemán e dicía ela, dicía eu a ela, non? Que había unha noticia no xornal portugués en que se comentaba a aparición dos esquilos vermellos en Portugal, cando supostamente era unha especie que en Portugal estaba extinta. E por tanto, presumiblemente, estes esquilos terían baixado da Galiza para Portugal e comezaran a se reproducir novamente, de forma que unha especie que non estaba presente en Portugal comezou a estalo de novo. E entón foi cando comecei a pensar sobre esta palabra, a palabra esquilo ou esquío, como dicemos cá. E pensando niso, teño un concurso público este domingo, que non vou facer nada bon, posiblemente, non é? Por moito que aprendo e sei, acho que é necesario moito coñecemento para estas cousas. En fin, unha das características principais do romance atlántico é a perda do N e do L entre vogais. Isto é, palabras como podería ser pois, o propio esquilo en Portugal ten L e na Galiza predominantemente non ten L. Esquilo, esquío. E co N acontecería o mesmo con outras palabras como terreno, terreo, etcétera, etcétera. Ben, todo normal. O que acontece? Que no caso de Portugal dicen que há unha relatinización da lingua galega en Portugal. Quer dizer, há unha recuperación destas consoantes que desapareceran nesa evolución que se deu xa há moito, moito tempo. Xa digo, o romance, porque se aparece nos libros, podemos considerar que nese século IX comeza eses textos, basicamente que están en latín, comezan a ter xa palabras romanceadas ou xa, pois, que há unha perda de palabras latinas que pasan a ser unhas palabras diferentes que posteriormente acabarán conformando o romance. No noso caso, pois, como dicía, o galaico portugués. E acho moi interesante, porque depois a Galiza, o galego, fica como prohibido, fica no que, pois, chaman nos libros como os séculos escuros. En conto en Portugal non acontece tanto isto. Temos século XIV e XV, unha época en que a poesía volta outra vez a estar na moda e é cando aparece por aí, comezan o Resende a xuntar as composicións que futuramente serán publicadas como o Cancioneiro Xeral. Mas isto será no século posterior, xa a comezos do século XVI. Ben, que acontece? Nestes séculos hai unha influencia enorme de Castela nos textos portugueses. É algo evidente, porque o 10% deste Cancioneiro do Resende está en castellano e há moitas referencias a autores castellanos. Portanto, há unha tendencia, unha imitación destes autores castellanos. Entón, que quero dizer con isto? Há algúns autores que dicen que o portugués tendeu a facer aí pois, un achegamento castellano que poderíamos tamén de alguma forma pois, desculpar, porque tamén a nobreza castellana e a portuguesa confluíran nalgúns momentos históricos. Daí tamén, pois, o que
que autores coñecidos como, por exemplo, Xil Vicente. O Xil Vicente, a primeira obra que aparece na corte, que é representada en castellano. Era o monólogo, aí se lembro ben, monólogo, agora mesmo non me sai a palabra, mas pronto, ten varias obras que están en castellano, para alén das que están en portugués. Entón, autores que dicen que é unha influencia do castellano no galego de Portugal, no portugués, que de alguma forma esa influencia leva a esa recuperación desa nasal e da lateral latinas. Outra parte, eu acho que mesmo a grande maioría, a maioría das persoas axen, os estudiosos, que é unha relatinización que aparece xa en século XVI, época de Camões, tamén moito influenciado pola literatura castellana, ten alguna composición tamén, e ten coñecementos do castellano, igual que tamén os tiña Xil Vicente, e Camões ten tamén unha influencia de Xil Vicente, e se non lembro mal, fundamentalmente, nos seus primeiros anos, non se sabe ben de onde é exactamente o Camões. Há quen diga que é de Lisboa e falan desa posibilidade de ter coñecido e ter visto obras de Xil Vicente en Lisboa cando era novo. Posteriormente iría por a Coimbra, onde estudaría e pronto. Mas non quero ir por ese camiño, quero explicarme un pouco, explicar en que estive a pensar co tema este do esquilo. O esquilo e o esquío. E comecei a pensar nisto, na relatinización e todo isto. E depois comecei a pensar, mas eu teño certeza de que existe o apelido, como dirían no Brasil, o sobrenome, de esquío. E comecei a pesquisar e achei, pois, que evidentemente había ese apelido e había un trovador da Galiza, nomeadamente de Ferrol, polo que estive a ver, que era, pois, que tiña ese apelido, Esquío. E fiquei pensando, ok, Esquío. E pesquisei quantas persoas hai que se apeliden Esquío hoxe na Galiza. E pesquisando na páxina do Instituto da Lingua Galega non aparecía ninguén co apelido Esquío. Busquei esquilo, tamén non había esquilo ningún. E depois pesquisei nunha páxina que fala dos apelidos, estabelece unhas coordenadas de onde é que há no mundo cada apelido. E neste caso, en todo o mundo, fiquei totalmente espantado, porque nin na Galiza, nin en Portugal aparecía un só esquío ou esquilo, mas no Brasil há moitos esquíos. E fiquei sorprendido, como é que pode ser que mesmo habendo un trovador galego que se apelide Esquío, que non haxa nin na Galiza nin en Portugal. Iso. Increíble. Por tanto, fica aquí este misterio de por que será que non temos esquíos por aquí, o apelido, e si o há fora de aquí. Que aconteceu? Mudouse a familia que moraba Esquío para América, porque para alén do Brasil tamén había outros países onde aparece Esquío, mas é moita pouca populación que ten ese apelido, portanto é no Brasil, fundamentalmente, e entón deixo iso por aí. Se alguén sabe algo sobre este tema, que me parece tan interesante, pois eu non sou especialista en cuestións de apelidos, e deixo isto, mesmo se está o noso Diego Bernal por aquí,
pois que nos comente, que nos diga que é o que aconteceu con este esquío. E nada máis, era somente esta pequena dúbida ou cuestión interesante, que non conseguí resolver isto porque non achei explicación a esta forma de este deslocamento do apelido sen deixar ningún tipo de rastro. En fin, grande abrazo a todas e a todos e vémonos no seguinte capítulo. Un abrazo.